Para o BNG, compre actuar con urxencia na mellora dos sistemas de depuración de augas residuais dos concellos que viven na ribeira do río Tambre. Na actualidade son frecuentes os vertidos incontrolados que van parar ao mar, poñendo en serio risco a saúde dos veciños destas dúas comarcas e con ela tamén a economía local, xa que a ría segue a ser un dos principais motores económicos pola súa importante riqueza marisqueira. O problema dos vertidos, o problema da calidade das augas na ría de Muros e Noia é un problema comarcal, é un problema que nos afecta a todos os municipios, é un problema que só se pode solucionar a través dunha estrategia integral. Son moitos os veciños e a xente do noso concello e as familias que viven desta ría, por eso nós queremos poñer o foco na importancia que ten en seguir mantendo unha calidade nas augas da nosa ría para que poda seguir sendo unha ría productiva e unha ría que poida ter futuro e seguir dando de comer a moitas das nosas familias. Precisamente o BNG ten previsto levar ao Parlamento esta problemática. A deputada Rosana Pérez fixo alusión ás iniciativas presentadas polos nacionalistas nestes últimos anos, das que a día de hoxe nada se sabe. Segundo ela, a ría noiesa está gravemente afectada, polo que debe ser incluída pola Xunta na nova convocatoria de fondos europeos para resolver os problemas de vertidos que se producen nela definitivamente. Que se teña en conta que a ría de Muros Noia e en concreto as zonas de marisqueo de Noia e as zonas de marisqueo de Outes están a día de hoxe moi gravemente afectadas por diversos vertidos, como acabo de decir, e que polo tanto teñen que ser incluídas sí ou sí precisamente na solicitude deses fondos europeos. E tamén ao mesmo tempo precisamente falamos, como xa falaron os compañeiros, de que a contaminación da ría de Muros Noia non ven solo dos concellos da ría de Muros Noia, ven dunha serie de concellos que suman un total de 22 que efectivamente acaban traendo os seus verquidos e a súa contaminación á propia ría. Todo acaba caendo nesta ría. Na comparecencia tamén tomou parte o presidente da Plataforma en Defensa do Marisqueo na ría de Muros Noia, Plademar, que incidiu tamén na necesidade de actuar con urxencia e porlle fin dunha vez o problema dos vertidos.